O presidente de Portos de Galicia, José Juan Durán, visitou esta mañá o porto da Pobra do Caramiñal para comprobar o estado das instalacións. Acompañado do patrón maior da cofradía, do alcalde do municipio e do portavoz do Partido Popular, Durán analizou as obras que se levaron a cabo para a mellora dos pantaláns, unha actuación que dende a cofradía se levaba moito tempo demandando e que a día de hoxe xa é unha realidade. O motivo da visita é comprobar a instalación de 35 brazos de amarre en este pantalán de embarcacións menores, logo da petición que cursou no seu día o patrón maior desta cofradía de aquí da Pobra, do Caramiñal, e que esta actuación, con esta instalación de brazos de amarre, se complementou tamén unhas tarefas de mantemento nos pantaláns, concretamente no que estamos e no que está a nosa dereita. O orzamento total foron 35.000 euros os brazos de amarre e ao redor de 5.000 o mantemento que se desenvolveu, son 40.000 euros de investimento. O patrón maior mostrou a súa satisfacción polo traballo en feito. A opinión é que isto, a ver, isto estaba demandado desde facía moito tempo, xa non solamente pola seguridade dos barcos, era pola seguridade dos mariñeiros ao entrar, non vai mesmo ter que pegar un chimpo dun metro ou metro e medio que ir polo lado e saltar unha cuarta. E algúns mariñeiros xa vamos atendo algunha edad e algúns achaques nas pernas. Todo que sea novo, todo que sea facilitar o amarre ou atraque, máis non estar pendiente se che parte un cabo de noite, se che ven a planeira de popa e che rompe o motor, pois están contentos. O alcalde do municipio tamén trasladou as súas palabras de agradecemento. Se o demandante de actuación está contento e o Portos de Galicia pois cumpriu co seu objetivo, que decir, non? Eu aprendendo de, non sabía que era un finger, ese anglicismo, pero bueno, eso, os puntos de amarre que poden ser corrixidos sin ningún problema, satisfeitos do concello que se leva a cabo esta actuación. Dende Portos de Galicia aseguran que esta obra, tamén demandada por patróns maiores de outras cofradías, se levará a cabo en máis portos da comarca.